Os lazos entre Lousame e Turquía remontanse a anos atrás, dende que o Concello se aderiu ao programa de voluntariado europeo, recibindo a varias profesionais turcas que realizaron a súa estadía no municipio. Temos, por tanto, un vínculo algo especial ca xente co pobo de Turquía e nos vemos no compromiso de botar unha man a toda esta xente que quedou colaborando nos últimos meses con nós. Precisamente foron as actuais voluntarias as que propuxeron esta iniciativa de organizar unha acción solidaria para recadar fondos para os afectados polo terremoto. Esta tragedia fue muy grande y mal cosa para mi país, para mi ciudad, porque soy de Gaziantep y Gaziantep es muy antigua ciudad en Turquía. Ahora no hay nada. Se dice que esta ciudad ya no existe. Como se imaginarán, no es fácil decir esto de las calles por donde caminé, comí, bebí y reí. No es fácil para mí ver la pérdida y el trauma de mis amigos desde lejos. Desenvolverase unha andaina solidaria cun percorrido de 12 km moi accesible que discorre por zonas emblemáticas do municipio. Visitaremos os muiños de Brandia para poñer en valor esa contorna e despois seguido seguiremos un trazado pola ribeira do río Pesqueira, que ten unha paisaxe singular e bastante atractiva. Os interesados en participar poden realizar a inscripción a través de bandoticket.com. E aí todos os veciños e veciñas que queiran colaborar e aportar o seu grande area con esta desgracia, esta catástrofe que pasou en Turquía e en Siria, pois poden facelo a través de Bandoticket. O custo é de 5 euros que serán destinados á Cruz Vermella para a colaboración cos damnificados de Turquía e Siria. Comentarvos que Cruz Vermella Española recaudou hasta agora 7 millóns de euros, 3 deles foron donados por Inditex, e o resto pois por diferentes donantes a través das diferentes canles que ten habilitadas Cruz Roja. Tamén esta semana fixose un envío tanto a Turquía como a Siria de bidóns de auga, kits de cociña, tamén envían toldos de plástico e mantas, son o que está enviando Cruz Vermella. Aquelas persoas que non poidan asistir teñen a oportunidade de colaborar tamén a través do dorsal 0.